Son Martín Lestao, artista plástico e co-creador desta obra que teño detrás. Os materiais que utilizamos para esta obra, basicamente, é gres burela, que sacamos da antiga fábrica de gres burela, situada tamén aquí nas inmediacións do Porto, e outros materiais de refugallo como son as redes, cordas, tabuas de barcos e incluso algún que outro ferro. Utilizamos tamén algún plástico recollido nas praias e unha cana de bambú que utilizamos para facerlle a cana ao barco. Son Belén Mogo, artista plástica e muralista e compañeira de Martín Lestao na confección deste mural. O orixen deste mural ten a base na antigua parede da antigua conserveira que había neste recinto. Entonces, a verdade é que estaba bastante deteriorada, pero conserva todos os muros originales, con toda a pedra vista que deixamos para a axuda de representar varios elementos, como por exemplo a Torre Cucurni, ou muros para asentar as redeiras, antigos azulejos que quedaban postos non os quitamos, simplemente incorporámolos na parte do faro, por exemplo, con pintura, e quixemos representar o traballo original que empezou aquí en Burela. A raíz do mar, da pesca, etc., creáronse varias industrias, como a conserveira ou incluso o gres, a fábrica de gres. E aquí está representada un pouco a evolución desde que chegaba o barco a Porto, a axuda inestimable das redeiras confeccionando e reparando as redes, as mulleres que naquela tamén se dedicaban a descargar e logo continuaban co procesado na conserveira. E quixemos facer un homenaxe un pouco a aquela economía de base que se xenerou a partir do mar, principalmente. E tamén está, composta a bodega dun barco, un pouco máis abstracta, para representar, sobre todo, o bonito, que é característico daqui da zona. Neste mural o que fixemos foi de poñer en valor o papel da muller no mundo do mar, non é un mundo principalmente de homes e que a muller ten o seu papel fundamental. As redeiras representadas neste muro son dúas redeiras que actualmente traballan no Porto de Burela, unha delas é María Jesús e outra é Celia, e elas tamén colaboraron neste muro axudándonos a tecer as redes que aparecen aquí dende o barco hasta as súas mans. Son María Jesús, redeira en Burela. Con 14 anos vim para o muelle aprender a coser na rede. Naquel tempo éramos moitas redeiras. Cando eu empecei nunha nave con outras 4 redeiras. A encargada chamábase Queca, pero había varios grupos con redeiras. Un deles era o da Asturiana, que tiña moita xente, enseñou a moita xente aquí en Burela a coser. É un traballo que disfruto, e non o considero duro. Chego á casa, chego cansada, claro está, pero eu mentres estou aquí non me doi nada. Chego á casa igual me doi un ombro, ou me doi uns cuadrís, ou me doi... Pero ves a outros e dices, ás veces ter que pelear cas pedreiras, depende de quen che fale. Eso... Eu, desde logo, non o considero duro, A ver, é un traballo que hai que facer e hai que estar moitas horas. E mellor moitas horas, un día estás moitas horas sentado, outros días estás moitas horas de pé. Pero é llevadero. As redes que nosotros traballamos son todas menos as do arrastre, que as traballan os homes. A técnica é a mesma de hai anos. Temos distintas artes. Por exemplo, esta que estou traballando agora é o cerco, pero facemos volanta, facemos miños, facemos volantillas, facemos nasas, facemos un pouco de todo, palangre. Pero, nosotros
Hoxe en día non se repasa nada máis que esta do cerco. Esta do cerco se ven roto hai que repasalo, ou botar un remendo ou tal, pero as outras artes antes se repasaban, pero agora non. Agora aproveitan ao máximo e despois cambian os paños. Aproveitanse as cordas e os paños cambianse. Tamén, a parte de coser na rede, tamén fun a recoller a Olga. Cando tiña sobre 30 anos, anduven sobre 3 anos recollendo na Olga no mar. Miñas mamas e eu animámonos, había unha pandilla que era de Nois e de Cangas, e viñan moito por aí onde era antes a playa. Entonces, gustábanos aquelo, ver aquelo e tal, e fomos probar, e anduvemos 2 ou 3 anos a Olga. Pero a Olga sí que é un traballo moi duro. Hai que andar cos sacos, tens que esperar a que seña a marea baixa para coller a Olga. E despois hai que andar cos sacos ás costas para subilos pola ribeira arriba. Nosotros nese caso tiñamos suerte, porque iba meu pai coa lancha polo mar, amarrábamos os sacos e traíanos el na lancha. Pero o de Olgueira tamén é un traballo fastidiado. Teñen que pelear moito cos sacos. A verdad que as mulleres que hai en este mural son todas sacadas de fotografías na rede. A máis característica, por ser quizá das máis entrañables, pois xa non está, é Inés de Flora, que é a señora que transporta os bonitos. Encontramos unha foto moi bonita, antigua, donde viña de descargar un barco e con varias pezas para levar a conserva. E a verdad que a xente daqui fixolle moita ilusión ver a alguén reconocido, digamos, non? Poder reconocer unha foto antigua no mural. Outro papel importante destacado eran as mulleres na conserva, para cerrar, digamos, o círculo da pesca, da descarga e o procesado final. E había unha gran cantidad de mulleres deste pobo que se dedicaban á conserva. Chámome Verónica Gadil, traballo desde fai 15 anos nunha empresa familiar no Porto de Burela. Dedicámonos a enviar peixe fresco a nivel nacional e a partir do 2019 decidín diversificar un pouquiño a empresa cara a elaboración de conservas a nivel tradicional. Dentro da nosa variedade de produtos, o máis importante é o bonito de Burela, pero tamén intentamos innovar con platos elaborados e patés, sobre todo porque non conteñen gluten, son sin lactosa e sin ovo. E agora, se me acompañades, vamos elaborar bonito en conserva, como é tradición aquí en Burela. Bueno, xa estamos aquí na sala de elaboración. Despois de traer o bonito da lonja, sacamos cabeza de tripa e logo a ventresca, cortamos o bonito en varios trozos e metémolo a cocer. Cubrimos de auga, botamos a sal e deixámoslo según o tamaño do bonito durante hora e media ou 2 horas. Despois de que se coce, deixaríamoslo secar e pasaríamos a limpalo. Límpase todo a cuchillo hasta que queda todo blanquiño para pasar ao embotado. Despois de metelo en botes, a única diferencia de facelo na casa a facelo aquí sería que na casa iría ao baño María e aquí para a venta ao público que che exixe sanidade sería unha esterilización en 100%, polo que utilizamos o autoclave, que é esta máquina que temos aquí. Bueno, en Burela é moi típico elaborar o bonito en casa para poder consumilo durante todo o inverno. Entón é como algo moi tradicional e arraigado en lo que son as familias. En Burela antiguamente sí que había unha conservera, pero hoxe en día solo estaría eu como obrador artesanal. O bonito desta tradición sería que se mantuvese no tempo e que as seguintes xeneracións
pois o seguirán embotando como tradicionalmente, porque é algo que representa o noso pobo.